O actor, guionista e director Daniel Guzmán recibirá a Calpurnia de Honra, a edición número 30 do OUF. Así o anunciaba o presidente da Deputación de Ourense, Luís Menor, durante a presentación oficial do festival no balneario de Laias, nun encontro que reunía destacadas autoridades autonómicas e provinciais. Todas coincidían en salientar a relevancia do OUF como referente cultural e escaparate internacional do cinema. A cita en Laias marca o inicio dunha edición especialmente simbólica que celebra 3 décadas de compromiso co cine e coa promoción cultural da provincia. No transcurso do seu discurso, o director, Óscar Doviso, presentaba o libro conmemorativo desta 30 edición, unha obra da xornalista Sonia Torre, que recolle cunha mirada panorámica e emotiva algúns dos momentos máis significativos vividos ao longo destas 3 décadas. Durante a presentación tamén se anunciaron os membros do xurado da sección oficial internacional, a sección oficial Panorama Galicia, a oficial curtametraxes Aisgue e Cima, 17 profesionais de diferentes eidos do audiovisual. Ourense Film Festival celebrarase do 26 de setembro ao 5 de outubro, coorganizado pola Deputación de Ourense e a Asociación Luarada. Entre as moitas novidades para esta edición destacan a residencia audiovisual para creadores mozos faíscas, a composición dun tema musical propio a cargo de José Manuel Cancela, novas seccións como Xeración OUF ou Agarimo ou o redeseño da Calpurnia, polo autor desta, o escultor Manuel Buciños.